moi boas tardes e grazas por acudir un ano máis ao certame de rondallas de Vigo. Grazas por acompañarnos, grazas por ese incipiente aplauso, pero dende logo os que merecen un aplauso, eu creo que podemos darlles ao primeiro, son todos e todas as rondalleiras e rondalleiros que están xa preparados tras ese túnel de entrada a esta pista central do certame de rondallas de Vigo, así que forte ese primeiro aplauso da tarde. Dende logo, se falamos de música, de tradición, temos que falar de rondallas. E máis nesta época, onde as rondallas son, sen ningún tipo de dúbida, pois un dos elementos imprescindibles para disfrutar dun Nadal á altura que merece a nosa cidade. E por iso estamos hoxe aquí reunidos para disfrutar das rondallas que nos van a deleitar co seu repertorio, ca súa música e cos seus abandeirados, como estamos vendo, a primeira das formacións participantes. Trátase da rondalla de Bembrive, unha rondalla que ten máis de 100 anos de historia e a máis laureada e laureada de toda a historia das rondallas. Dirixida por Marcos Castro, capitán David Pousa, aínda que hoxe nesta pista central do certame de rondallas estará connosco Modesto Fernández. Con máis de 100 rondalleiros e rondalleiras vanos interpretar hoxe o Alalá de Pontevedra, Pasodobre argentino, Vals de Alén, en Muñeira e The Sounds of Silence en marcha rondalleira. Forte este aplauso para a rondalla de Bembrive.
Fortes aplauso, claro que sí, fortes aplauso para a rondalla de Bembrive. Máis de 100 anos de historia que nos contempla ou que contemplamos nós desde este magnífico escenario que este certame de rondallas 2025. Imos proseguir co espectáculo, con esta viaxe cultural, esta viaxe musical, ca seguinte das convidadas, a rondalla de Beade, fundada alá pola segunda metade dos anos 90, dirixida por Antonio Rodríguez, capitaneada por Leticia Prado e o capitán de abandeirados é Santi Garrido, a quen mirábamos antes neste encontro de bandeiras, tamén moi tradicional e moi de gusto de todos vostedes. Hoxe, estes 50 rondalleiros que van a estar sobre este escenario vannos deleitar co pasodoble de Sárdoma, co pasodoble argentino, o pasodoble Mayou, Sansonete, Pimpirimpí e o Galo. Forte o aplauso para a rondalla de Beade.
máis que merecidos en lugar a dúbidas estes aplausos para a nosa rondalla de Beade, outra das grandes mostras de excelencia musical e cultural cas que contamos en Vigo. Imos continuar co espectáculo, imos seguir avanzando, imos presentarlles a seguinte das rondallas que nos vai deleitar. Como lle dicía, neste certame 2025 de rondallas, 2025 xa, como pasa o tempo, e que felices estamos de recibir os amigos da Rondalla do Freixo, que naceu a mediados dos anos 80, dirixida por César Davila, capitaneada por Justo Figueroa, e conta con alrededor de 90 rondalleiros que hoxe vannos interpretar neste escenario o pasodoble Estreliña, a Carolina, a Rumba de Cacholo, a Cantiga da Noite, a Polca de Santa Comba e o pasodobre do Caurel. O aplauso para a Rondalla do Freixo.
Grande este aplauso para a rondalla de Freixo que nos trouxo este momento de ledicia, de alegría, de moito bo rollo. Dicía o director, miramos a cara do director que cansado tamén, ¿no? Que moito exercicio hai que facer. Chega o momento de, antes de continuar co espectáculo, recoñecer a labor importante que fan estes homes e mulleres, estes nenos e nenas, ao longo creo que de todo o ano, porque ensayan moito as rondallas para que no Nadal podamos dispoñer delas e podamos gozar con elas neste certame de rondallas en outros moitos lugares. Eu creo que por Freixo, por Valladares, por Beade, Benbrive, por Zamáns, a veces hai un a tomar algún viño, algún bar e atopas unha rondalla pol medio, é unha auténtica maravilla. Así que hai que animalos, hai que agradecerlles todo este traballo e para iso, pois, que mellor que este pequeno acto que vamos ter agora, que vai ter agora mesmo. Antes, gustaríame que nos acompañaran os directores e capitanes das rondallas de Benbrive, de Beade, Valladares, de Zamáns. Esas están connosco de Freixo, así que, por favor, adiante, capitáns, abandeirados, capitáns e directores. E fortes aplausos para eles, claro que sí. E, por suposto, contamos tamén ca figura, ca presencia de Patricia Rodríguez, de Manuel Fernández e do noso alcalde, o alcalde de Vigo, Abel Caballero, que non se quere perder nunca un certame de rondallas. Ahora sí tenemos a foto completa. Forte aplauso para todos eles. Obrigatorio saúdo, ante todo hai que ser educado e isto vemos nas rondallas. Saben vostedes que como anos atrás, despois da actuación de cada unha das rondallas, o intercambio de saúdo dos abandeirados, que é protocolario e que é un reflexo da tradición, da historia, dos nosos costumes e do que nos gusta ver neste certame. Eu xa me miro arrinconado, porque como digo todos os anos, onde manda patrón non manda mariñeiro, alcalde de Vigo, Abel Caballero. Gracias. Bueno, eu quero que o primeiro felicitar as 5 rondallas que fixeron unha grande actuación. Todas, as 5. E a nosa satisfacción de poder escoitaros, de a presencia e de sentir con tanto calor esta tradición tan importante de a nosa terra. As rondallas. Os que temos edade, temos a experiencia e o recordo de durante tantos anos, bastante máis de medio século, ser quenes de haber presenciado a actuación de rondallas, porque está tan arraigado na nosa forma de ser, na cultura musical, na nosa forma de movernos, de bailar, e, por tanto, de facer Vigo a traveso de todas vós e de todos vós. A miña felicitación aos directores, ás capitanas e aos capitanes, a todas e todos os participantes con tantos instrumentos e mesmo co ritmo inherente na forma de actuar. Hoxe, con Freixo aquí situado e con Valladares a punto de entrar, e con as dúas que xa actuaron, as dúas acciones, as dúas rondallas, e a que queda despois, rendimos un tributo. Tributo de presencia. Pero non faría xusticia se non me dirixira a todas e todos os que estades nas gradas, nas 4 gradas, porque sodes parte integrante de esta movilización musical e cultural. Esto é Vigo e estas son as rondallas de Vigo. Por eso, a nosa satisfacción. Bueno, temos que o próximo martes vamos a ter unha reunión porque eu non renuncio a que estas 5 rondallas desfilen ahora, a próxima semana,
polo centro de Vigo, polos lugares de Vigo, ocupando todo Vigo, porque é unha movilización excepcional e temos que facelo. Pero, ademais de eso, xa anuncio que o próximo ano, o día 7 de xaneiro, vades a ocupar as rúas de Vigo. Claro, a min me gustaría poder decir o día da próxima semana, pero claro, tedes tantos compromisos que non hai fechas disponibles, pero sabedes que? Eso é o éxito, esa é a cultura, esa é a demanda de tantos lugares do noso entorno para que estemos aí. Así que seguiremos apoiando, atendendo e facendo rondallas. Parabéns a todas e a todos. Sodes as mellores rondallas do mundo. Gracias, gracias e gracias. Gracias, alcalde, por estas palabras en nome dos rondalleiros e rondalleiras. Sen dúbida, boas novas para todos eles. E imos a proceder a esta homenaxe ben merecida. Imos pedirlle ao directorio capitán de Bembrive que den un paso ao frente e o alcalde Abel Caballego que lle se entrega por Bembrive. Xa ha preparado o seu directorio, o seu capitán. E, por suposto, a fotografía de rigor que fai que este momento pase tamén a historia. Imos continuar por la rondalla de Beade. Así que, señor director, señora capitana, fuerte aplauso también para eles. Estas primeras dúas rondallas que se actuaron no escenario e continuamos polo Freixo, que están aínda aquí, así que este aplauso, rapaces, é para todos vos. E tamén, como no, a fotografía co seu director, co seu capitán, outras figuras míticas e imprescindibles das nosas rondallas. Vamos chamar tamén director e capitana de Valladares, que se acheguen ao centro da pista, que veñen moi ben acompañados do futuro das rondallas. Hai recambio, señores, hai recambio, e aquí o estamos garantindo. Forte aplauso para Valladares, que nos vai a acompañar en breve. Están a piques de sair. Esta é a fotografía con Valladares e rematamos ca rondalla de Zamans. Achégase a súa directora, o seu capitán, que reciben o saúdo, a homenaxe en mans do alcalde Abel Caballero e acompañado, como dicía antes, de Patricia Rodríguez e de Manel Fernández, concelleiros do equipo de goberno. Pois forte aplauso para todos eles, forte aplauso porque esta é a homenaxe que queremos facer desde Vigo ás nosas rondallas. Así que agora vai continuar o espectáculo. Grazas, directores, grazas, capitanes, por acompañarnos. E hoy os deixo nas boas mans do Freixo, que nos van a ofrecer a súa saída, dando pasos á continuación do espectáculo. Gracias e continuamos.
Veña arriba, ese aplauso para a rondalla do Freixo. Que con todo entusiasmo abandonan xa o recinto, a pista deste certame. Imos a prepararnos para recibir a seguinte das convidadas a facer o que nos gusta, facer cultura, a bailar, a cantar e a disfrutar con elas. É a rondalla de Valladares, unha rondalla fundada en torno aos anos 70, hoxe, e que iban a estar acompañándonos os 93 integrantes da súa formación, dirixidas por Juan Luis Costas, capitaneadas por Sonia Piñeiro, capitán de abandeirados Martín Estevez e o director de baile Santi Almuiña. Hoxe vanos interpretar Celtic Mods, de Vigo a Pontevedra, It's a Sing, Muñeira de Coruxedo, por certo, que nesta Muñeira o grupo de baile dirixido por Santi Almuiña vai nos interpretar unha regueifa, unha boda galega tradicional, así que moi atentos ao que vai suceder. Van pechar a súa participación con Everytime, Potra Salvase e o pasodobre de Melide. Forte aplauso para Valladares.
Y arriba ese aplauso para Valladares. E despedimos deste xeito o seu director, a súa capitana, os seus abandeirados, representantes, como ven, pois dun xeito de entender as rondallas, dun xeito de adaptar o seu repertorio, os hits do momento, a música que soa en todas partes, e desde ese punto de vista imos viaxar a outro completamente diferente. Ímonos ir a Tazamáns, unha rondalla que ten tamén máis de 100 anos de historia ás súas costas, dirixida actualmente por Susana Rodríguez, capitán Santiago Leyenda e porta estandarte Santiago Leyenda, fillo, o pequeno, todo queda na casa. Contan con 50 rondalleiros que hoxe van nos facer gozar co seu xeito de entender a rondalla. Son fiéis defensores da tradición. Mira, tanto que nunha recente recollida atoparon unhas castañetas propias galegas e decidiron con artesáns da propia parroquia de Zamáns reproducilas fielmente e son cas que van a interpretar as pezas hoxe neste certame de rondallas de Vigo. As pezas son o Pasacorredoiras de Monel, a rumba do Gaiteriño de Aldán, o Pasodobre Vai de Cine, escrita por Xosé Manuel Fernández. Bueno, saben vostedes que temos este ano unha película en torno á historia das rondallas. Bueno, pois este Vai de Cine vai tamén en homenaxe deste evento e van pechar ca Marcha Monos. Marcha Monos. Dime, isto é unha peza, unha peza dobre que é unha sátira das típicas marchas rondalleiras, porque eles defínense como gamberros que veñen a divertirse e a facer que todos nos divirtamos. Forte aplauso para a rondalla de Zamáns.
E deste xeito poñemos punto e final, ou punto e seguido, mellor dito, deste certame de rondallas. Grazas pola súa presenza. Ata o ano que ven.